Non sei se... Boa tarde a todas e a todos. Damos comezo a sesión de tarde na que quisemos tratar a perspectiva do teatro amador en relación con estas tres cuestións, non? Que son bastante complexas. A idea da animación, entendendo que a animación é moito máis que o lecer e é moito máis que o tempo libre, evidentemente. A idea de formación, entendendo que o teatro amador serve non só para formar persoas na arte do teatro, evidentemente, sino que serve tamén para formar persoas en xeral. E a idea de canteira, non? Desde esa idea que xa se apuntaba hoxe pola mañán da necesidade de que exista unha verdadeira retroalimentación entre o ámbito profesional e o ámbito amador. Para tratar estas tres cuestións que en realidade abarcan un espectro moito máis amplo de temas, trouxemos as tres persoas que me acompañan aquí na mesa. Xa vos anuncio que imos cambiar a orde e de paso pido disculpas no nome de Fernando, que es poderá pedir en por sí mismo, pero bueno, desde a organización nos sumamos a elas, porque probablemente teña que marchar un pouco antes. Entón, por iso imos cambiar a orde para que comece el coa súa intervención, por si acaso ten que marchar. Fernando, como casi todos, supoño que sabedes, actor, director e ademais autor, foi no seu momento un actor moi novo, procedente precisamente dese ámbito importante que é o do teatro universitario e que chegou incluso a fascinar ao mesmísimo Ricard Salvat. Hoxe en día, é membro de Sarabela Teatro, ben coñecido como todos sabedes, dirixe a Mostra Internacional de Teatro Universitario e leva a Aula de Teatro Universitario de Ourense desde o ano 1994 e ese aspecto concreto, a súa vinculación co teatro universitario é, evidentemente, entre toda esa relación co mundo do teatro que el ten polo seu propio currículum, é o motivo polo que hoxe nos acompaña. Paso xa a presentar o seguinte, se así xa queda o capítulo de presentacións feito. A continuación falará Pedro Pablo Riobó, que ele é profesor de galego no Instituto de Moaña, de Cangas, pero ademais ten unha faceta importante e ademais ben interesante en moitos profesores, o cal demostra que os profesores e os mestres fan moito máis que ensinar as materias para as que lles paga a Consellería de Educación, que levar a parte de bachillerato artístico do seu instituto e ademais un grupo de teatro escolar. Este é justamente o motivo tamén polo que se nos acompaña, aportar a esta mesa esa experiencia que é moi particular dentro de toda a heteroxeneidade da que falábamos esta mañán, que é o traballo con rapaces e rapazas e, ademais, no ámbito escolar, non? Que é tamén distinto do traballo con rapaces e rapazas no ámbito extraescolar. E, por último, temos na mesa a Flor Maceiras, que é actriz e porque é actriz, Biela, é a directora da Escola de Teatro de Narón, que é de sobras coñecida para todas e todos como exemplo, xa non só a Escola de Teatro, sino Narón en xeral, como exemplo de vila realmente centrada nunha programación cultural que dá ao teatro unha faceta importante como centro da actividade. A Flor lle pedimos justamente que nos fale desde esa experiencia de alguén que está a cabalo entre o ámbito formativo, digamos, máis regrado, porque eu tamén considero regrado o ensino nas escolas municipais de teatro, e o ámbito máis de fomento do teatro amador, que é o que todos desexaríamos que xurdise precisamente dese tipo de actividades, non? Que de aí xurdan compañías, que de aí xurdan a formación de públicos, e creemos desde a organización que probablemente o espazo máis paradigmático neste sentido é a Escola de Teatro de Narón, e supoñemos que Flor nos contará un pouco isto e seguro que nos conta moitísimas cousas máis porque leva todo o día tomando notas e xa nos deu caña na comida, así
así que esperamos o que nos conta. Así que, sen máis, deixo vos con Fernando e logo abriremos un debate, vale? Bueno, pois, moitas gracias por vir, moitas gracias, Ima, Eulosio e o Consello de Cultura Galega por considerar o teatro universitario dentro destas xornadas. Eu só agardo, Xulio, que non me rifes o acabar, porque sempre te teño aí de referencia. O acabar os espectáculos e acabar as ponencias, sempre miro para ti a ver que tal. Bueno, no bo sentido, Bueno, ao longo de 24 anos de aula de teatro, pois pasaron por aquí moitos alumnos e alumnas que no seu momento son actores e actrices, algúns deles pois acabaron no teatro amador e constituíron grupos de teatro amador que seguen funcionando, varios deles. Algúns deles chegaron a ser profesionais do teatro, non só na faceta actoral, senón tamén na técnica, porque, bueno, tanto en luz como en vestiario saíron profesionais. Pero, sobre todo, que é algo que tamén se foi mencionando esta mañá aquí, grandes espectadores, que iso é o que intentamos e o que se trata de facer, que saian amantes do teatro, amadores do teatro. Eles aprenden o que son as técnicas teatrais, traballan cos seus corpos, a súa voz, o seu imaginario, pero nós, como docentes, aprendemos deles a non perder o noso amor polo teatro, a non perder a ilusión de pisar o escenario, a non perder o nervo san. Aprendemos que, aínda que a nefasta clase política que dirixe a cultura deste país desde hai moitos anos e con siglas diferentes, pois cada vez o poña máis difícil e que fan que adiquemos como profesionais máis tempo a xestión que o prazer escénico, nunca debemos perder algo de vista, e é que o noso obxectivo é a comunicación artística mediante un fenómeno chamado teatro. A eles, a eses alumnas e alumnos que cada ano están aí, pois o noso recoñecemento. Ao comezo dos anos 90, pois profesionalizáronse grupos que eran de teatro amador, había menos axudas nese momento o teatro amador tamén, e entón surdiron o que son os fenómenos das aulas de teatro universitario, non? Surdiu no ano 90 Santiago e no 91 a Universidade de Vigo decidiu aparellar o que era o ensino teatral desde a universidade a compañías. No caso de Vigo era Vagalume, no caso de Pontevedra Calandraca, que agora é moito máis coñecida pola súa liña editorial que o que era naquel momento o teatro, e no caso de Ourense foi Sarabela. Por exemplo, agora en Pontevedra non hai actividade desde a aula de teatro universitario e no caso de Vigo, quen o leva desde hai xa bastantes anos é Teatro de Ningures. Antes da institucionalización, por dicilo así, non, do teatro universitario, en Santiago sempre houve moitísimos grupos, Filoloxía era un fervedoiro de grupos de teatro universitario, incluso ao principio unhas certas tensións, porque parecía que a pequena axuda que recibían os grupos universitarios en Santiago ia a perderse, pero agora, afortunadamente, o mapa reestruturouse e, aínda que é unha aula de teatro universitaria, os grupos universitarios seguen recibindo apoios ou de decanatos ou de rectorado. Como me chamaron para falar sobre todo do modelo da aula de teatro universitaria de Ourense, pois alabamos, non? Naceu, como digo, no ano 91, baixo o Vicerreitorado de Relacións Exteriores, que despois se chamou Vicerreitorado de Extensión Universitaria e, por fin, Vicerreitoría do Campus de Ourense, desde o ano 2004. Ten unha peculiaridade e é que reporta 4 créditos de libre elección e 2 créditos ECTCs para os alumnos que o cursan. É dicir, funciona con matrícula e ten certo recoñecemento, por dicilo así, académico. En concreto, a matrícula que pagan os alumnos son 40 euros se non son universitarios, 30 se son universitarios e 20 se son bolseiros, e iso dalle para que a actividade todo o ano, non? Tanto de formación teatral como cando hai xira, pois poder ir ás xiras e ter os gastos cubertos. No ano fundou a aula, Ángeles Cuña, a partir de Sarabela Teatro, e desde o 94, efectivamente, a dirixo. Ten 5 frontes básicas, vale? Niso é no que vou centrar esta exposición. A primeira é a formación actoral. A formación actoral, desde o ano 96, é nivelada. É dicir, hai 3 niveis que acollen a máis de 50 alumnos. Por exemplo, este ano temos 55. Impártense máis de 10 cursos ao ano, que se acaban, é dicir, hai como cursos pequenos por niveis e iso se acaba integrando, cada nivel ten, digamos, o seu curso, o seu ano académico, non?
A parte, durante a Miteo, que é a Mostra Internacional de Teatro Universitario, que se celebra no mes de abril, fanse outros cursos extra que habitualmente se aproveita pois que ven xente de distintas nacionalidades, pois Chile ou ano pasado, por exemplo, unha bailarina xaponesa, e aproveitamos que veñen para que tamén lle dean cursos aos alumnos, e non só aos alumnos, sino a xente interesada en participar neses cursos en xeral. Os alumnos teñen a posibilidade de asistir a cursos variados, como digo, que compoñen un curso teatral máis amplo. Trátanse disciplinas actorais desde un punto de vista fundamentalmente práctico, pero sen descuidar os aspectos teóricos. E cada vez máis a dramaturxia propia ocupa un lugar importante. Os tres niveis teñen obxectivos dispares e complementarios. O primeiro ano é de descubrimento do espazo, do propio corpo, da relación lúdica e desinhibida cos compañeiros. Estáse a conformar un grupo. Partimos deso. Intentamos que se fagan grupo. Un grupo que esperta o mundo do teatro. O segundo ano afóndase na adquisición de coñecementos, de técnicas actorais, consolídase aquilo que se recibiu o primeiro ano e aparecen conceptos como ritmo, significación, organicidade, resoadores, impulsos, contención, relaxación, tensión. O terceiro ano é o da aplicación de todo aprendido, a adquisición de novos conceptos e a maior parte do ano xira en torno a unha montaxe, que é formativa, pero ao mesmo tempo é unha montaxe teatral que despois xira por distintos puntos da Península Ibérica e, se podemos, fora. Ten varias peculiaridades a aula. Por exemplo, está permitida a entrada a alumnos que non sexan universitarios. Lóxicamente, é unha actividade financiada pola universidade, inténtase que a maioría sexan universitarios, pero pode entrar calquera persoa da cidade de Ourense, en principio maior de idade, pero incluso se teñen dado casos de estudantes de segundo de bacharelato que están moi interesados e acaban entrando. Isto interésanos pois pola heteroxeneidade que supón, é dicir, ás veces encontraste con diversas edades, con diversas vivencias que aportan ao grupo, é algo que se mantén e desde a universidade que se comprende e que se apoia. Por exemplo, tamén non se fan probas de acceso ao que é a aula de teatro. Entendemos que precisa unha limitación, e esa limitación non só que facemos é por orde de inscripción. É dicir, cada ano, lóxicamente, os de segundo nivel é porque cursaron o primeiro e os de terceiro nivel porque xa pasaron polo segundo nivel. Cada ano limítase a 20 alumnos. Se alguén queda fora, adoita facerse o esforzo de, bueno, métese alguén máis ou hai unha lista de espera porque ao final alguén se dá de baixa. É dicir, intentamos que ninguén, a ser posible, quede fora, non? Pode resultar errado, pero pola experiencia desenvolvida sabemos que teñen gañas de aprender, de facer teatro, non? Isto porque o teatro, a pesar de ser un xogo, é un xogo que exixe moita dedicación e moita entrega. Entón, entendemos que xa é selectivo de por sí, non? Quen estea pasando todas esas horas xa é porque quere estar aí. E xa digo que acaban entrando na aula os que realmente queren entrar. Entón, xulgamos pouco oportuno facer probas no ámbito pedagóxico teatral. Se temos que procurar elexir aos supostos mellores, non queda moi claro, neste caso, cal é a tarefa do mestre. Por último, o feito de recitar alguén nunha proba é case volvelo contra sí mesmo, como que fixo algo mal, e finalmente acabas volvendo contra o teatro, que é un ámbito de aprendizaxe e xogo que supostamente nese momento rexeitou. Outra cousa é que os alumnos non teñen por que abandonar o terceiro nivel, non teñen por que abandonar a aula. Dase o caso de alumnos que quedan 5 ou 6 anos. Polo propio fluxo da aula, é difícil que no terceiro nivel, que é o que vai de xira, pasemos de 15, 16, 17 alumnos. Se algunha vez se dera o caso, pois, se falaría con algún dos veteranos e se lle botarían indirectas, pero, bueno, ata agora non foi necesario. Teñen eles, por tanto, a opción de estar vencellados ao feito teatral. A relación da universidade dos docentes das materias teatrais cara aos alumnos é diferente do ensino máis regulamentado e academicista. Isto faise extensible tamén á relación entre os propios alumnos, desde o momento en que hai un contacto físico desinhibido, diferente do habitual. Como é diferente do habitual, amosar as emocións, xogar co propio corpo e o dos demais, traballar cos sentidos e os sentimentos, reflexionar e criticar. E que teña, por exemplo, máis tempo de intervención nas aulas o alumno que o docente. Durante os ensaios hai convivencia, coñecemento dos demais, observación, diálogo, escoita, defensa dos puntos de vista encontrados, polo que podemos dicir que o teatro é profundamente democrático.
Potencianse os espectáculos, ademais, e outras actividades teatrais que veñan á cidade. Entón, aí isto xa se falou a mañá, estáse tamén falando dun teatro de base, e intentar que queden vencellados o teatro, pois, claro, procúrase facilitar pois, programacións que vayan. En algún momento, por exemplo, ata houve reducións, pois, por exemplo, no teatro principal, os alumnos da aula. Isto perdímolo, a ver se volvemos recuperar de alguna maneira, cando é a programación propia, pois, que vayan máis barato ou incluso obter algunhas invitacións, non? Trátase, por tanto, de formar a futuros activistas teatrais. Outro punto, que eran 5, é o proceso de ensaios, montaxe e exhibición de obras. Isto vou tratar de resumilo moito. O primeiro nivel adoita facer o que é teatro de rúa ou en espazos non convencionais. Fanse accións, a veces incluso se fan desaloxos de facultades, se hai algún acto crítico, ata agora pois ben recibido. Ten ademais unha función promocional, hai que decirlo, porque coincide co comezo da mostra de teatro que fan esta acción na rúa. E, aínda que o peso levan os do primeiro nivel, normalmente están acompañados dos de segundo e terceiro nivel. Por tanto, pois hai 50 actores na rúa, procuramos unirnos a grupos de música tamén que hai en Ourense, facer o que é un pasarrúas pois chamativo, non? E ao mesmo tempo, pois están traballando, lóxicamente, o que é un espectáculo que digo comeza de rúa. O segundo nivel xa se empeza a traballar máis co que é a construción do personaxe, teño que resumir porque hai moita información, e acaban facendo que son escenas de obras que poden ser ou do mesmo autor ou de diversos autores. E xa fan o que é a representación nun teatro, habitualmente no teatro principal. E é o terceiro nivel o que fai a xira. É dicir, que da aula de teatro universitario de Ourense, cando anda por aí, pois é aqueles alumnos que xa levan 3 anos na aula. Estas xiras, pois, habitualmente están en torno a 15, 16 representacións por distintos puntos de España, hai moito vencello con Portugal, pois, con Aveiro, que precisamente hoxe rematamos a xira e teño que marchar agora para Aveiro, ou Covillá, ou Lisboa, os sitios, digamos, onde ten chegado a aula de teatro desde Ourense, desde eses recunchos que estás aí traballando, por exemplo, pois foi a Xénova ou a Casablanca en 3 ocasións, que, desde logo, para os alumnos é unha experiencia maravillosa e inesquecible. E despois, aparte, surden colaboracións con colectivos, non? Pois Especial Olímpics, Amnistía Internacional, Accións pro Palestina, en xeral actos reivindicativos que se acaban convertendo, pois eso, en happenings, que aí se intenta, ademais, que se traballe entre os alumnos dos 3 niveis da aula. Vale? Terceiro punto son as conferencias, charlas e coloquios. Intentamos, houve unha época, cando había máis cartos, nos que isto se facía de maneira separada, non? Separada, quero dicir, da Mostra Internacional de Teatro. Agora mesmo, a maioría das conferencias, cando as hai, son dentro da propia mostra. E aí a idea era que os profesionais do teatro precisamente viñeran a falar os alumnos, pero aberta a toda a cidadanía, da súa experiencia, das súas vivencias, de como traballan e de como era a interpretación, pois ben, no cine, na televisión, no teatro, non? Ademais de moitos profesionais galegos que viñeron a falarnos ali e que espero que poda continuar isto, pois pasou xente como Berlanga, como Belbel, como Badella, ou Carmelo Gómez, e isto, claro, que daba? Pois que moita xente ían para ver o personaxe e entón aproveitabas pois, para falar do teatro galego, do teatro na universidade, e entón era unha maneira de telos e normalmente sempre, pois, si estaba Berlanga, pois ao lado estaba un actor ou director ou actriz ou directora galega para contrastar as realidades, non? Na actualidade, sobre todo, estamos aproveitando que veñen grupos de fora e entón se fala da sociedade, cultura e teatro en diversos países. Algúns deles, por exemplo, foron Palestina, Salvador, a India, Bisao, Honduras. Aproveitamos que veñen eses grupos e entón os actores ou os directores nos falan desa realidade. O cuarto punto, e penúltimo, por tanto, é o teatro infantil e a MOTI. A MOTI son as siglas de Mostra de Teatro Infantil de Ourense. Isto naceu no ano 2004, a aula de teatro universitaria infantil aparellada a unha mostra de teatro e é a parte dos 3 niveis anteriores. É dicir, aí os alumnos que entran xa poden facer o que son os cursos e inmediatamente xa montan a obra de teatro
infantil. Trabállase con teatro para nenos, procurase información e preséntase un espectáculo. A Moti, a verdade é que é un fenómeno teatral, porque esta vai ser a 11ª edición e como se fixo no tempo de Nadal, entre o 26 e o 30 de decembro, pois é como 18 representacións e a verdade é que se contan por cheos, pero porque se sumaron teatro principal, auditorio, campus, e ainda encima na época de Nadal, que é un tempo de lecer, e co propósito total e absoluto de facer xa amantes aos nenos, atrapalos, lóxicamente veñen cos seus pais, e, bueno, digo moitas veces esta tontería igual da música de Julio Iglesias, a canción que é de Niña Mujer, pois nos decimos de Moti a Miteu, non? Que é xa cando pasan de nenos a xovenciños, non? E telos, de alguna maneira, dentro, por unha parte, o ámbito que ten que ver coas súas idades e, por outra, tamén, tratamos de facelo estacionalmente. É dicir, digamos que no inverno está a Moti, na primavera está a Miteu, e, aparte, hai xa unha mostra de teatro que é profesional organizada desde Sarabela, que é o Fito, que é no outono. Quedaría o verán, pero, claro, tendo ao lado a Ribadavia e a Carballiño, pois que mellor. Queda, creemos que, pois, bueno, como un cuberto, non? Un pouco o ámbito teatral en Ourense. En canto a mostras e ciclos, que o galla que xa moitas máis representacións das que están chegando. E xa para rematar está a Miteu, non? A Miteu ten un precedente que no 94 as mostras de teatro galego xorde da necesidade de non só facer unha representación ou dúas ou con sorte tres, sino que empece a haber intercambio entre os grupos universitarios, que os alumnos que pasan tantísimas horas, tantísimo tempo traballando en espectáculo teatral, que despois podan representalo noutros campus. Entón, uniuse Lugo, Coruña, Ourense, Vigo, Pontevedra e Santiago. E xa no 96 empezaron a ampliarse esas mostras, primeiro naceu a Miteu como ibérica, utilizamos o I de ibérica, logo foi iberoamericana, despois internacional, o seu I polivalente serviunos para moitas cousas, non? Acaba sendo, de alguna maneira, como un fin de festa, non? Como a culminación da actividade da aula de teatro. Eles estiveron traballando durante moitas horas, desde outubro ata que estrean a obra, teñen unha xira, e en torno ao mes de abril, fuxindo dos exames, de alguna maneira, non? Da universidade, e cando xa están preparadas as mostras universitarias, os espectáculos universitarios, faise isto. Entón, eles reciben eses grupos, hai coloquios, agora mesmo estamos, claro, hai 30 representacións, en 2 semanas se pouco 30 representacións. Tamén se trae teatro profesional, para que podan velo, para que podan falar con eles, non? Agora mesmo os coloquios, que eran moi interesantes, tiveron que cambiarse por un punto de encontro, o remate das representacións, pois hai un café onde se vai sempre e falan os que estiveron actuando ese día, cos espectadores que teñan a ben estar ali, non? Pero digo que para eles é, de alguma maneira, como a combinación, porque ven distintos procesos, distintas maneiras de traballar, están coa cabeza, co maxín, non? Cheo de gañas de facer, e reciben iso, e entón acaba... Para nós, claro, entendíamolo como un complemento. Que pasa? Que desde o momento tamén en que está o teatro principal e o auditorio e a universidade, pois está aberto a cidadanía e, por fortuna, pois cada vez temos espectadores de idades moi distintas e, bueno, e de procedencias moi distintas. Contamos, lóxicamente, con apoios, tamén, lóxicamente, cada vez máis mermados, digo porque iso que vos vou contar, e creo que aí o vou deixar porque, bueno, habería máis cosas para entrar polo miúdo, pero un pouco por darvos unha panorámica do tipo de traballo que levamos a cabo coa aula de Ourense. Vale, moitas gracias. Ben, a min tócame falar do teatro escolar a nivel de centros secundarias, pero antes quixera facer unha pequena introducción que levo aquí escrita sobre a miña trayectoria ata aquí, por unha razón que ten que ver sustancialmente co que fago. Así, chamei a isto a animación e a docencia teatral como resultado dunha anomalía. Di así. Despois de máis de 30 anos de dedicación ao teatro en diferentes frontes, paréceme cada vez máis claro que en moitos aspectos toda esa trayectoria non é ni máis ni menos que o resultado dunha anomalía ou anomalías, da resistencia da loita contra unha serie de carencias e defectos que algúns nos impuxemos corrixir. Algo de todo isto xa o falei
do Encontro Internacional sobre Animación Teatral que se celebrou aquí en outubro do ano 99, e non o vou repetir, pero sucintamente quero indicar que eu me iniciei e me formei culturalmente na loita antifranquista, e aínda que poidas resultar excesivamente frío dicir que o réxime dictatorial e totalitario era unha anomalía, o certo é que foi a falta de liberdade e democracia, a opresión e a represión o que motivou a militancia na clandestinidade de moitos dos mozos e mozas daquel tempo e, como consecuencia, posta en marcha dunha serie de actividades de carácter proselitista e desalienador que nos adestraron na animación política e cultural, mais que, sobre todo, nos prepararon para enfrontarnos no futuro con situacións análogas ou, por decirlo de outra maneira, fixo de nós uns activistas culturais. As asociacións culturais e os grupos de teatro creados nos 70 son froito dese activismo. Foi así que, cando en 1983, no meu primeiro destino como profesor, me atopei con un instituto no que non había nin profesor, nin aulas de educación física, por poñer un exemplo, non había actividades extraescolares e o centro pechaba fora do teatro escolar, decidín crear un grupo de teatro. As cosas que se te ocurren. Que vas facer? Bueno, fago un grupo de teatro. Co consenso de numeroso alumnado que se sumou á iniciativa, máis de casi 30 e pico alumnos se me sumaron. Como o instituto non amparaba nin acollía aquel grupo como propio, naceu o Teatro Ourín. Resultado tamén doutra anomalía. Como anomalía foi que nas diversas leis de educación que ata agora nos deparan e nos disparan os diferentes gobernos que rexen o Estado e a comunidade autónoma, non se contemplasen os estudos de teatro e danza como se contemplaron, mesmo de xeito de deficiente, os de música. Incluso na LOCSE, esas expectativas se viron defraudadas pola falta de orzamentos. Foi por iso que no IES María Soliño de Cangas, co apoio de toda a comunidade educativa, un grupo de profesores xestionásemos e impulsásemos a creación como materia optativa de elección propia a iniciación á arte dramática para o alumnado de terceiro e cuarto de ESO. Foi así que profesores de materias alleas ao teatro, iso sí, con certa bagaxe e preparación teatral, pasásemos a impartir aulas desa materia. Outra consecuencia doutra anomalía. Cando se aprobou o bachillerato de artes e se deu visto bo a que fose ofrecido no noso centro, a materia de artes escénicas de segundo de bachillerato debía ser impartida por un profesor do centro, pois a administración educativa non contemplaba a contratación dun especialista e moito menos a convocatoria de oposicións. Foi así como, sen ser eu especialista, pasei tamén a ser profesor desa materia, aínda contando cunha pequena formación por varios posgrados da Universidade da Coruña. Nin para a materia de ESO, nin para o bachillerato, o noso centro recibiu nunca material, nin partida para acondicionar as aulas ou outros espazos para un axeitado desenvolvemento das materias. Foi tamén labor docente irse facendo con pequeno equipamento, cos recursos didácticos necesarios, a conta do orzamento do centro e do Departamento de Galego. Tamén foi resultado dunha anomalía o feito de que a carencia de monitores de teatro levase a este profesor a facerse cargo fora do horario da actividade extraescolar de teatro e dirixir durante moitos anos o Obradoiro María Soliño. Como tamén é consecuencia dunha anomalía que os profesores do Morrazo, que velan pola actividade teatral nos seus centros, decidan crear motu propio e sen apoios unha mostra de teatro do ensino secundario, porque no sistema educativo non se contemplan iniciativas intercentros deste tipo que non responden a ningún programa establecido e son simplemente consentidas. Esta anomalía cumpre este curso de 19 anos e segue sendo un dos maiores viveiros do Morrazo para alumnos e alumnas da ESAZ. A única actividade teatral na que participei que non é consecuencia dunha anomalía foi a de dirixir durante 15 anos o grupo de teatro da Asociación de Mulleres de Moaña. Propuxéronmo e eu fíxeme cargo. Facerse cargo, se xa por gusto ou por responsabilidade, parece ser o noso destino neste sistema anómalo. Mas o teatro amador non debería nunca ser o resultado dun labor imposto ou antiimposto, senón o efecto do desexo de facer de teatro, de gozar co teatro e do teatro. Isto debería ser así nun sistema cultural non anómalo.
Un sistema cultural non anómalo, normalizado, regrado e normal debería prestar apoio institucional ao teatro e a danza coa creación de escolas municipais de teatro e danza por idades, alo menos en todas as vilas que contan con conservatorios e escolas de música, coa disposición de monitores e monitoras de teatro e danza que atendesen os colectivos que así o demandasen, co apoio aos grupos de teatro e danza amadores, coa posta a disposición dos espazos para ensaios e espectáculos. Un sistema educativo non anómalo, normalizado, regrado e normal debería prestar apoio institucional ao teatro e a danza con programas educativos que contemplasen o teatro e a danza como parte da educación, como era a música antes da LOMCE, cun profesorado especializado proveniente das escolas superiores de teatro e danza, coa apertura dos centros educativos fora do horario escolar para a continuación e complemento das actividades artísticas, con programas e iniciativas que promovan a integración dos centros de ensino e a creación de actividades comuns como mostras, cursos e intercambios. Non se trata de iniciativas excepcionais. Trátase de facer normal o que moitas persoas están a facer de xeito excepcional. Trátase de pôr en valor e rendibilizar as diferentes promocións de profesionais que forman as escolas superiores e cuxo custo sufraga a sociedade. Trátase de dar saída a iniciativas privadas e públicas que xerarían emprego e desenvolvemento social e económico. Trátase de devolver ás persoas que contribúen co seu traballo e esforzo ao mantemento da estrutura política e económica o que esta produce. A maneira de facelo, as estrategias e medidas que o desenvolvan poden ser discutíveis. O que non é discutible é que a anomalía campe as súas anchas no terreo da cultura e do ensino. O que non é discutible é que a vida cultural sobreviva só grazas ao pulo das persoas que a manteñen viva. O modelo de resistencia cultural é axeitado para moitos réximes anómalos, pero nunha democracia deberíamos aspirar a unha cultura e educación normalizadas. Se o lográsemos, tal vez, pudésemos dedicarnos ao teatro por puro goce. Ben, e a continuación explico un pouco cal é o meu labor dentro do ensino. Creo que estou dentro do tempo, me parece, non? Ben, como xa expliquei, digamos, son dúas as materias que eu imparto no meu instituto de xeito ilícito, claramente. Estas dúas materias que eu imparto de xeito ilícito no meu centro son Iniciación á Arte Dramática, de terceiro e cuarto da ESO. En terceiro de ESO son 2 horas, en cuarto de ESO son 3 horas semanais. Nesta materia, basicamente, o que facemos é xogo dramático. O xogo dramático é a base de toda a materia, desde o inicio hasta o final. Os rapaces se introducen, por tanto, non tanto na práctica do teatro, que tamén, senón no desenvolvemento de habilidades, no desenvolvemento da súa personalidade e, desde logo, na ruptura con moitos tabús e moitas, digamos, medos interiores, non? E tamén no traballo en grupo, que é fundamental. Básicamente, nos dedicamos a crear o ambiente propicio para desenvolver estas, como diría, destrezas dos rapaces, pero tamén para que eles poidan traballar no final de curso conxuntamente en crear algo común, algo que sexa de todos. A materia de terceiro non se pode repetir en cuarto de ESO, de tal xeito que nunca os rapaces de terceiro ESO se poden continuar en cuarto, non é acumulable. De tal xeito que terceiro e cuarto de ESO son como 2 niveis distintos, no que só se pode cursar unha vez. En cuarto de ESO, a parte dos alumnos normais, están tamén dentro do grupo os alumnos de diversificación curricular. Escolleuse a materia de dramatización ou de iniciación á arte dramática para eles porque consideramos no centro, e creo que a vista está polos resultados de tantos anos, que é fundamental para axudarlles, non só no campo do que acabo de citar, das destrezas, sino incluso en cosas tan sinxelas como a memoria. O teatro potencia a memoria e digamos,
a estrea, perdón, a destra. Eu teñome sorprendido moi gratamente coa evolución, co desenvolvemento destes rapaces que a veces chegan e son basicamente os paus que se poñen encima do escenario e que non dan aínda dos pasos e ao final de curso son capaces de enfrontarse diante do alumnado e construir unha obra ou interpretar un papel ou incluso dirixir o grupo. A materia de artes escénicas de segundo de bachillerato é moi diferente. É unha materia completamente distinta porque o currículum, dito sexa de paso, que non sei se proveu da ESAZO, onde proveu, é horroroso. É horroroso. Pretenden que deamos en un solo ano, a 4 horas semanais, todo o que o teatro se pode e se debe saber. Desde a historia do teatro, historia da danza, historia da ópera, historia do circo, o teatro occidental e oriental, as principais correntes de teatro de todos os tempos, as principais formas de interpretación, bueno, etcétera, etcétera. O sea, algo completamente imposible. Bueno, de tal xeito que o que facemos basicamente é expoñer os temas de maneira o máis práctica e visual que podamos, utilizando moito, desde logo, YouTube e utilizando outros procedementos así. Eu o que fago é dedicar unha hora semanal desas 4 a práctica. Facemos traballo práctico de algo compartido entre o xogo dramático e xa a iniciación á interpretación, e logo despois os outros 3 días, durante os 4 primeiros meses, dedicámoslo á teoría. A partir do 5º mes, comenzamos o proxecto final. O proxecto final no que se comenzan a introducir dunha maneira práctica, pero sempre, digamos, sometida á súa propia disciplina, habilidades, materias e, digamos, como diría, destrezas que teñen que ir eles desenvolvendo. A saber, cada alumno non só se prepara un papel, é dicir, cada alumno non só memoriza un papel e se adestra para poñerlo en escena, sino que, ademais, se dedica a un labor concreto dentro do que é toda a produción teatral. É dicir, un pode dedicarse á iluminación, outro se dedica a escenografía, outro ao que sexa, non? De tal maneira que todos comparten dúas responsabilidades, unha a de interpretar e outra a de dirixir o seu departamento e facer os demais entrega e de todas aquelas cousas que son necesarias para levar adiante unha función. Por suposto, como non temos un duro, ni nos dan nada para a nosa actividade, non podemos construir os decorados, nin podemos construir o vestiario, nin podemos utilizar prácticamente nada do que diseñan os alumnos, pero, polo menos, o diseño queda ali e está establecido. Facemos o remedo de construción de todo eso e construímos, finalmente, facemos a función de final de curso que, máis ben, é o final dun proxecto, non? Máis que unha función é o final dun proxecto. En xeral, tanto uns alumnos como outros, tanto os da ESO como os de bachillerato son reacios a mostrar o seu traballo diante dos demais. É certo que os de bachillerato algo máis permisivos son. Permiten, por exemplo, que eu teño dos grupos de artes escénicas, un grupo A e un grupo B, de tal maneira que ambos, digamos, se ven, se relacionan entre sí. Os de drama, os de iniciación arte dramática de terceiro e cuarto ESO, en principio non queren que aparece por ali ninguén. O sea, que o único espectador suelo ser eu, a menos que o grupo sea especialmente aberto, non? Pasa todo por poñerles un vídeo para gravalos e que despois se vexan e se morran de vergonza, que é o que suele pasar, despois de verse a si mesmos. Intentamos que todo iso sea o menos traumático posible. Non sempre é fácil. Este ano teño un grupo de terceiro de ESO con 19 alumnos.
o cal casi non son capaces de moverlos polo escenario, se tropezan uns cos outros, claro, son tantos. O escenario meu ten 6x6, e entón, pois, hasta é difícil facer os traballos de encima, e ademais teño que prestarlle moita atención a unha das rapazas que está no grupo porque ten síndrome de Down, e a menor ocasión ven e se me abraza. E entón, claro, pois, teño que estar sempre pendente dela para integrala, para facer que se sinta cómoda, non? Xa sabedes que hai unha teoría segundo a cal todo depende do foco, non? De se o foco é moi alto ou moi baixo con respecto ao alumno. Un alumno que traballa só diante de todos os demais ten un foco moi alto. Un alumno que traballa con todos conxuntamente ten un foco moi baixo, non? E a teoría do foco funciona moi ben con estes casos, igual que funciona moi ben con o caso de moitos alumnos que proveñen de diversificación curricular. De tal maneira que, a pesar de que hai algúns que evidentemente non son capaces de facer cosas diante dos demais sós, ao mellor acompañados de 2 ou 3, sí o fan. E máis en grupo, co grupo total, non? Hai que estar moi atento a todas estas dificultades e impoñer sempre a disciplina no sentido de que o xogo non acabe por ser só un xogo, que explico, creo que ben explicado no artigo que saquei na revista Galega de Teatro, porque é unha tendencia natural, os adolescentes son voraces. É dicir, se ti lle das 3 xogos en 3 minutos os comen, se lle das 6 xogos en 6 minutos os comen, tens que ter moito cuidado con isto. Hai que paralizar, ralentizar o ritmo da clase de tal maneira que vayan que me pasei, que vayan entrando nas actividades de xeito disciplinado, responsable, intentando comprender que todo xogo debe xogarse en serio, porque os xogos que non se xogan en serio non valen. E entonces, se se consegue eso, desde logo, eu creo que a ensinanza de iniciación á arte dramática, igual tamén a de artes escénicas, pero en outra medida, son dos bálsamos máis increíbles que pode haber no ensino. E, desde logo, deberían ser parte de toda a disciplina educativa, incluídas as matemáticas. Deberían estar presentes tamén as matemáticas, porque son profundamente satisfactorias e profundamente efectivas. Pois, boa tarde, grazas pola vosa atención, grazas, como non, ao Consello da Cultura, polo convite e pola iniciativa. Eu creo que todo canto se fale de teatro amador ou doutro é promoción teatral, que é o que eu realmente me dedico. Se teño que facer así unha consideración en que ocupo máis horas da miña vida é iso, non? En promover actividade teatral de todo tipo. Antes de explicarvos, porque a min cústame ser esquemática e resumir cando me resulta tan apaixonante todo o que escoito e todo o que parece que hai tanto xa para comentar que teño como tentación de falar do que oín e non é iso que se me demandou, non? Eu devo explicarvos un pouquiño o que é a Escola de Teatro de Narón e como funciona. Pero sí un previo que me gustaría que quedase así ben presente. A Escola de Teatro de Narón promociona por igual teatro amador e teatro profesional. Quero dicir, para a Escola de Teatro de Narón non hai distingos a hora da promoción teatral. Non nos plantexamos o fomento da actividade amadora nin o fomento da actividade profesional. Nos o que nos plantexamos é que a xente que pasa pola escola, se ven antes de pasar pola escola, non era adicta nen sequer interesada no teatro despois de pasar pola escola, como pouco, é público de teatro e público activo. É dicir, é xente de teatro, para min, na miña consideración, o público é xente de teatro tamén. E entón, a partir de aí, para nós non é un fracaso que a xente faga actividade amadora ou profesional, para nós
fracaso sería que despois de 4 anos na escola o teatro lles dese igual. Dentro deste panorama, así, un pouco de mensaxe rápida, o que é a Escola de Teatro de Narón? É unha escola de formación, e non só de formación. É unha escola de teatro que contempla, dunha parte, formación actoral, formación de actrices e actores, durante 4 anos, con alrededor de aproximadamente 2.000 horas de percorrido formativo, e, de outra parte, unha actividade tamén con carácter de curso escolar, pero estable, que permanece no tempo de o que chamamos obradoiros municipais de teatro. Non é unha escola regrada, é unha escola ordenada. Entón, digo, porque, bueno, a parte así da pequena broma, da corrección a Inma, porque o que desenvolvemos na escola, mesmo na parte de formación de actrices e actores, que isto pode ser así máis, o que se destina máis horas, eso, un total de 2.000 horas entre formación, actividade electiva e actividade complementaria en 4 cursos, con disciplinas de entrenamento, bueno, todo isto que logo vos comentarei se queredes en detalle. Isto que desenvolvemos non é educación formal, é o que se chama educación non formal, que hai en prácticamente todo, pero desde logo hai e debe haber na formación artística. Ten que habela, é o propio dela, que haxa tamén educación non formal. Aí é onde se inscribe a Escola de Formación de Actrices e Actores, e no seu conxunto a Escola de Teatro de Narón. O que si é, ademais de ser non formal, é pública, porque é municipal, e, por tanto, debe cumprir con todos os requisitos de calquera actividade pública e debe garantir todo aquilo que garante, para empezar por lei, ainda que ás veces non se cumpra, a actividade pública. E entón, a mí pareceme que iso é un espacio interesante tamén para o desenvolvemento da promoción teatral, porque diríamos que pode combinar, non? A parte máis de iniciativa, de impulso, de estímulo, a parte máis de compromiso, de activismo, que falábamos antes no xantar, de activismo cultural, de compromiso co tempo e co lugar e coa sociedade na que se vive, pero talento, as circunstancias, o mercado e todo isto, actividade profesional. Tamén non é a xente que fai teatro amador. Ten tanto dereito a existir e tanto dereito a exercer no que para min é o oficio do teatro, ou os oficios do teatro, alguén que faga actividade amadora como alguén que faga actividade profesional. A Escola de Teatro de Narón ten 33 anos, vai para 34. Nace dunha experiencia, dunha iniciativa de vontade persoal de alguén que se chama Celestino Ledo, no seu momento que pon en marcha o que é a primeira actividade que xa se denomina Escola de Teatro de Narón. E a partir desa, pois até hoxe, de maneira ininterrumpida e complicándose, se o queredes, ou diversificándose ou ordenándose cada vez un pouquiño máis. Nestes 33 anos para 34, pois da escola ten saído xente para teatro amador e xente para actividade profesional, que posiblemente coñezades algunha,
E tamén en todos os oficios do teatro, en todos. E a mí isto tamén me parece salientable, porque sí creo que hai un perigo, ao mellor, en entender a formación como algo circunscrito a un oficio que non permite comprender máis alá do que é o conxunto da arte do teatro, o conxunto da actividade do teatro. É difícil entender a Escola de Teatro de Narón, é difícil, non se entendería como unha cousa illada que non está en contacto directo co resto da actividade cultural de Narón. Por unha parte, as escolas culturais de Narón mobilizan cada curso escolar entre 1.000 e 1.200 persoas, aproximadamente de maneira estable, 200 e pico son da Escola de Teatro de Narón, entre a Escola de Formación de Actrices e Actores e os obradoiros municipais de teatro. Desde os 4 anos hai obradoiros, até o que chamamos os obradoiros de persoas maiores ou os grupos de adultos. O traballo nos obradoiros defínese en función da idade das poboacións. A ver, habitualmente están relacionados ou se fan en estreita colaboración con entidades municipais, pero non só municipais, tamén de carácter veciñal, falábamos esta mañán, e de carácter cultural, mesmo con servizos sociais municipais, no caso, por exemplo, da actividade de teatro para persoas maiores, e sempre tendo en conta as idades das persoas participantes. Definimos os obxectivos para traballar estreitamente relacionados coas idades. Isto non quere dicir que non se poden facer isto que gusta tanto agora no traballo social, as cousas interxeracionais, pero nos entendemos que se pode facer actividades interxeracionais con obxectivos tamén, e ben ordenadas, o que non se pode pretender que un rapaz ou unha rapaza de 12 anos teña os mesmos intereses e se traballen con el ou con ela as mesmas cousas que con alguén que ten 17 ou 16. Porque non é o mesmo en absoluto. As súas vidas son outras, os seus momentos da vida son outros, e entendemos que o teatro debe tamén favorecer cousas diferentes, axustadas ás súas necesidades ou ás súas preferencias. Hai unha componente claramente social no conxunto da actividade da Escola de Teatro de Narón, e se mo permitides, porque ten que ver co que a mí me gusta chamar a acción teatral do Concello de Narón. Eu sei que un pouco esta cosa que falamos sempre, que non hai políticas culturais, non hai deseño, proxectos de políticas teatrais, non hai... Bueno, en Narón si hai un fenómeno que ven sendo, que se podría ben chamar acción teatral municipal, e que consiste en manter programación teatral estable, desde o ano 93, en manter programación teatral estable de teatro profesional, programación teatral estable de teatro amador, en facilitar mesmo as compañías profesionais como os grupos amadores a instalación temporal unha semana ou 2 semanas na praza cando se estrean espectáculos en Narón, e por igual, insisto, para grupos amadores que para compañías profesionais. Hai unha estreita implicación, participación ou actuación do padroado, creo que as persoas que estades aquí, moitas sabedelo xa, na actividade, no conxunto da actividade teatral do país. É dicir, hai unha implicación real, mesmo en ocasións na produción, e hai unha actividade de escola que, como vos dixen ao principio, contempla por igual a actividade profesional e a actividade amadora. Entón, para min, sen estas tres pezas, sen a programación teatral con carácter estable, isto é, que a xente que quere ver teatro poda velo. Que a veces falamos de que facer teatral e falamos da nosa responsabilidade, do noso ámbito de actuación, e se non é porque hai público, pouca razón ten de ser todo canto fagamos, non? E, de outra parte, a actividade propia da escola, que, no caso da Escola de Formación de Actrices e Actores, pois desenvolve nestas 2.000 horas en 4 cursos escolares, basicamente, entrenamento que que procura a formación integral do alumnado
no oficio da interpretación. Aí onde centra o seu traballo a Escola de Formación de Actrices e Actores. O que non significa que non haxa posibilidade de relacionar, que para nós é moi importante, a actividade das actrices e dos actores co conxunto das actividades propias da arte teatral na escena. Para que serve unha escola municipal de teatro como esta? Para min, esencialmente, para que a xente que queira facer teatro poda facelo, para que a xente que queira ver teatro teña onde tamén empezar a familiarizarse co feito teatral e asumilo coa normalidade coa que aínda hoxe, a pesar das circunstancias que vivimos en Narón, e deberá servir tamén, na miña opinión, non tanto para facer unha escola de estilo, é dicir, a Escola de Teatro de Narón non pretende unha maneira de ser actor ou actriz. Pareceme entender que ningunha das escolas pretende iso e me alegra. No ideolóxico, eu, se me permitides, eu son un pouco de citas, porque me dá moita vergoña non estar citando, pero que no caso do proxecto da escola non o podo evitar, é unha cita fermosísima de Hodgson e Richards, dos profes de conservatorio ingleses, que nos anos 70 decían aquilo de, escribiron este libro maravilloso de improvisación, non? Hai unha cita que dice que as ferramentas, as habilidades que se necesitan para a actividade artística, para a actuación artística, son as mesmas que se precisan para vivir a vida con plenitude. Bueno, soa moi bonito, e xa, hai que facelo. Bueno, pois na escola, para nós, ese é un obxectivo, por exemplo, non? Ou é tamén un obxectivo, falando da deformación de actrices e actores, que a escola, tal como di, nos Manxo Inar, a demostrar a encrucillada, a de dar luz sobre a encrucillada, non a demostrar o camiño a seguir. Non entendemos que nos corresponda a nós, desde esta escola, indicarlle a ninguén como debe ser o seu desenvolvemento de vida artística. Pero sí, poñerlle por diante, facilitarlle ou acompañar, que lle decimos agora tanto, no ámbito docente, acompañar a xente cando a xente quere facer un percorrido que lle permita adentrarse nunha aventura, que vos vou decir, infinita e maravillosa, como é a do teatro e a dunha vida no teatro. Porque o que sí é certo é que é difícil, cando alguén se engancha, supoño que hai coincidiredes, non? Que despois se desenganche. Poderá ser diferente a maneira de quedar enganchado ou enganchado, pero enganche xa hai. E eu sí que creo nesa responsabilidade das escolas. Sí me parece que hai unha obriga das escolas, me dá igual o formato. Non me importa se son públicas ou privadas, tampouco me importa se son regradas ou non, creo que sí hai unha obriga na xeración e conformación dos públicos. Sí temos que fomentar os públicos. E, ademais, entendo que deberamos fomentarlos para que fosen indiscriminados. Tamén saí hoxe pola mañán o tema de por que non hai trasvase entre os públicos da actividade afeccionada e da actividade profesional. Pois non sei, eu entendo que as escolas igual algo teríamos que poder tamén incidir, non? En que o interés que procuramos despertar non sexa cara a un tipo de actividade teatral ou cara a unha maneira de facela. Por último, e xa remato, só un apuntiño nada máis, nos vamos desas 2000 horas de percorrido total na formación actoral, vamos gradando por curso, non temos probas de acceso, o curso de acceso, nós temos 4, o curso de acceso é o que serve para que a xente calibre se é iso, o tipo de actividade que lle interesa ou non. De non interesarles, ten opcións, ten grupos de teatro para persoas adultas, cunha actividade máis reducida, con un carácter máis, ás veces, lúdico, pero non só. Creo que falando de teatro, falar só de lúdico é un pouco difícil, non? Hai moitas cousas asociadas ao que facemos, que non son só lúdico, hai estimulación da opinión crítica, hai apertura de perspectivas. A min gustame moito contar aquela historia dunha alumna da Escola de Teatro, 50 e tantos anos, ama de casa, de exercicio, que tiña, ela contaba, non? Primeira avaliación, primeiro curso na escola, entón cheguei nos conta que ela tiña unha colección de libros de La Voz de Galicia nunha estantería, e pasáballes así o primeiro, e despois de uns meses na escola, pois andaba recitando a Rosalía como unha posesa pola casa adiante. Claro, pero fixadevos, para min, a
A accesibilidade a Rosalía tamén é responsabilidade da escola na que eu traballo. E que en día Rosalía di a calquera forma de acción comprometida coa erradicación da violencia de xénero. E diredes, mira, tío, ahora, Flor, que un pouco que me coñece, sabe que son temas así un pouco recurrentes, pero que, insisto, é unha escola pública, é obrigado, non hai opción. Se non o facemos, porque este modelo de escola sexa tendente a iso, non, é unha escola pública. Parte da súa obriga é a promoción da igualdade de xénero. E hai moito que promover tratándose de igualdade tamén en materia teatral. Sabémoslo. Entón, todo isto finalmente dá en un certo gusto pola xente que pasa pola escola, o mellor, non digo gusto como público, o mellor tanto, pero si na actividade do tipo que sexa e sobre todo cando é amadora, porque podes facer máis o que queres. Igual, se te dedicas profesionalmente, te chaman para cousas que ti non farías, pero faz, non? Non sei. Pois igual si hai unha certa vocación de estar en procesos de transformación e de cuestionamento do que pasa no mundo, e si observamos, observamos. Non digo que estexa mellor nin peor, digo que é a realidade que temos, que a xente tende a facer espectáculos e a participar en proxectos que si teñen unha componente de crítica, non sei se de crítica, pero polo menos si de análise do mundo no que se vive. Casi o deixo aí, se vos parece, porque eu mesma estou xa querendo debatir e comentar, e entón, me parece un pouco máis rollo isto de falar de escola, se queredes, preguntadesme, e eu encantada de falar da escola de Narón, xa vedes, pero igual é máis interesante, se vos parece, que comentemos todo o mundo. Pois, como anuncia e convida a Flor, quen queira facerlles algunha pregunta ou abrir algún debate, pois que tedes a palabra. Que se grava. De que tivestes que eliminar os coloquios que había, como unha época que tiñades coloquios e tal. Obedeceu algunha... Sí, cando empezou con 9 espectáculos no Liceo, despois falamos da Miteu, da Mostra Internacional de Teatro Universitario de Ourense. Despois pasou o teatro principal en torno a 10-12 representacións e era unha diaria. Entón era representación, podía haber algunha presentación de algo e despois da representación había o coloquio. Que pasa? Que agora prácticamente todos os días hai doble representación, a veces triple e incluso este ano cuádruple. O sea, hai horas golfas, Entón, era literalmente imposible, se hai xente que acaba o espectáculo, empeza ás 8:30, logo hai unhas 11, logo a 1 da mañá, non? Entón, non daba tempo, por falta de tempo. Entón, o que se fixo... Non, porque máis funcionaban, claro, un público máis reducido que o que vai a representacións, pero funcionaba e era moi interesante. Entón, o que optamos foi no Café Ouriense, que queda entre o teatro principal e o auditorio, pois aí convocamos ás compañías e actores, os espectadores saben que poden ir aí e entón establecese un diálogo, desde logo, máis informal, pero no que tamén se reflexiona sobre o que se acaba de ver. É por iso, é por unha cuestión de tempo. Xulio. Hola, Pedro, eu non entendín moi ben, decías que, xa me parece insólito, maravilloso, que no instituto no que ti das clase ou no centro que ti das clase haxa ensino de arte dramática, me parece maravilloso. Pero non entendín moi ben, decías que os rapaces ou rapazas de terceiro de ESO que tiñan asignatura de artes escénicas, non sei como lle chamaches, expresión dramática ou algo así, que non podían repetir en cuarto. Sí. É a mesma materia exactamente. En eso non se pode repetir a optativa esta de libre designación. A optativa de libre designación ofrécese durante 2 niveis, pero os que xa fixeron en terceiro non poden volver a collela en cuarto. Somente se pode volver a coller se repites curso. Se estás en cuarto, repites curso. O cal ven sendo tamén un incordio, porque o profesor
digamos, un que xa conoce todo o proceso, normalmente suele ser bastante incordio, ¿no? Pero sí, en xeral, sí. O da iniciación a arte dramática, bueno, sabes que Cangas sempre, o María Soliño, sempre tivo moita tradición de teatro desde tempos inmemoriais, desde que Celso Parada era alumno dali do centro, non? Eu incorporei o teatro moito despois da Mili, despois de comezar a traballar, non? Pero o que sucedeu foi algo moi simple, que cando foi o momento de decidir cal era a materia de libre designación, eu levantei a man e dixe, eu propoño que sexa o teatro. E todo o mundo aceptou, no claustro. Fomos fixeuse a convocatoria de Consello Escolar, o Consello Escolar por unanimidade. E o alumnado igual. Entón non houve ninguna pega. Iso sí, diante da administración nos costou 3 anos conseguir. 3 anos presentándome no edificio de metal oxidado de San Caetano, perdón, dali de San Lázaro, verdad? Aquel edificio de iniciativas educativas e cosas de innovación educativa. Ali 3 anos presentándome, intentando convencerlos por que a ensinanza dramática é interesante para o alumnado adolescente. E claro, volver a repetir eso, a min costame moito volver a repetir o desenvolvemento, todas as cousas, sabes? Costame moito, porque como estou tan cansado de decirlo, que acabas agotado de tal. Nos facemos o bachillerato de artes escénicas porque temos o bachillerato de artes, somos o único centro de todo o morazo que ten o bachillerato de artes. Entón, nos deron primeiro de artes plásticas, e hai 4 ou 5 anos, me parece que foi, nos deron o de artes escénicas. Entón, en artes escénicas, en segundo bachillerato, hai unha materia que se chama artes escénicas. Prácticamente o demais é música. Pero en segundo bachillerato... Esta selectividade con esa materia? Van. Pero ese temario imposible... Pois mira, primeira pregunta, o teatro greco latino. Así, en general. Segunda pregunta, lee atentamente este texto e dispón os ensaios para leválo a escena e fai un plan de ensaios para leválo a escena. Claro, eu digo a semana volo traio, a semana que ven traio volo de volta. Bueno, é unha cosa tremenda, pero bueno, en calquer caso debe ser que a xente que corrixe é benévola, eu creo que sí, o sea, como toda a xente. Pero bueno, desde logo, bueno, xa sabedes que sucede nos centros de ensino, claro está, isto que se chama optativa, en realidade non é exactamente optativa, ás veces vai para ali porque non quere ir para outro lado, non? É dicir, artes escénicas de segundo bachillerato ten, digamos, como dúas vertentes, non? Aqueles alumnos que son claramente de artes escénicas, que están encantados da materia e se mollan e se van a fondo, e logo os alumnos que non son de artes escénicas, que son de artes plásticas, por exemplo, e que collen artes escénicas porque debe ser moi divertido. O porque non queren dibuixo técnico. Exactamente, porque non queren dibuixo técnico, outra cosa. Se me ten caso, perdón, podo preguntar? Bueno, aclarado, eu só quero agradecer as vosas ponencias, incluída a de Fernando da Costa. Paréceme exemplar o traballo que se está facendo en Ourense no teatro universitario. Teño a idea, non sei por que, probablemente equivocada, de que Galicia é unha das poucas zonas do Estado onde se mantén unha actividade de teatro universitario viva. Eso que era normal nos anos 60, 70, teño esa idea. Ti sabes se estou equivocado? Sí, están acabando unhas e nacendo outras. Por exemplo, claro, as tradicionais, como era Murcia, por exemplo, agora está o fillo de César Oliva, que é Oliva tamén, pero non recordo o nome, e está levando, pero descendeu un pouquiño a actividade en canto, por exemplo, a mostra que tiña Cádiz, que era outra das tradicionais, tamén ten menos actividade. Alicante, que era outra das importantes. Despois Zaragoza, que era máis nova, pero que tiña moita forza, desapareceu por unha cuestión económica. Tiñan que optar entre coros universitarios e teatro e quedáronse con coros universitarios neste caso. Pero están nacendo outras. Por exemplo, Alegría ver León, Logroño, en Pamplona, están funcionando.
Jaén aínda mantén algo, Valencia, quero dicir, Barcelona. Entón, claro, aquelas, digamos, potentes tradicionais é certo que se foron de alguna maneira transformando, pero segue habendo. E o fenómeno do teatro universitario galego é moi importante, quero dicir, porque aquí falamos de Ourense, pero Santiago ten moito para falar, Lugo, Coruña, bueno, que hai moito e interesante. De alguna maneira, ás veces ata é referencia fora de Galicia, vamos, que parece mentira, pero é polas mostras que organiza e polos grupos que hai. Si, o Fernando, porque el xa falaba do tipo de poboación, pero que xente vai a aula? A aula? Sí. Bueno, hai... Que perfil, ou se hai un perfil, ou a mí non me intriga moito, claro. Sí, é difícil. Por exemplo, este ano, dos 20 matriculados, pois 10, a mitade son universitarios. E despois hai xente que sempre lle gustou o teatro, tivo ganas de facer e quiso entrar, non? E non vi opción. Entón, apúntanse para facer teatro. E estamos falando de persoas que poden ir pois dos 25 aos 50 anos, temos tido, sabes? Xa digo que hai algún caso despois excepcional, pero cada vez é menos excepcional de xente que está en bacharelato e empezan a apuntarse. Despois, bueno, hai xente, perdón, pois desde o speaker de Club Ourense Baloncesto, por exemplo, que veu para coller outra expresividade no momento dos partidos. Eu, de feito, fun despois a ver si decías canastas de outra maneira, pero a megafonía é tan mala que non apreciei, non? Ou, bueno, xente, a veces aparecen algunhas persoas que teñen tamén algún tipo de problema relacional, aparecen en primeiro momento cos pais, quero dicir que hai de todo, sabes? Creo que hai unha pregunta por aí. Bueno, pareceme que me vou sair un pouco do que estabades falando hoxe, porque me quedou unha cuestión pola mañá, bueno, con respecto á educación, eu dou clase nunha escola, pero, bueno, creo que as circunstancias depende de cada escola ou de cada situación, pero quedoume unha cuestión pola mañá que comentouse que o teatro afeccionado, moitos deles non se cobra a hora de entrar, e que por iso, por exemplo, a Jofre enchese, ou así se comentou pola mañá, eu non sei, porque nunca fun. En Carranza, perdón, é verdade, en Carranza, desculpen. E a min pareceme, dende o meu punto de vista, case un erro non cobrar. E vou explicar o motivo. Porque xeralmente a xente que as cousas son gratis non lle dan tanto valor como tendo que pagar, ainda que sexa moi pouco, non é necesario tampouco pagar 30 euros por entrar. Quero dicir, eu creo que hai, e de feito, incluso creo que é contraproducente a medio e longo prazo, porque non hai unha valorización do que fai a persoa que está en riba do escenario, sexa afeccionado ou sexa profesional, estou falando. Por exemplo, sí que se ten en conta un grupo musical que case sempre que o queres ver tes que pagar unha entrada. E é gratis, énchese. Porque saben que alguén lle está pagando, e tipo de ser gratis, pero saben que ese grupo hai que pagalo realmente. Pero no teatro hai como unha situación de como moitos grupos afeccionados non cobran nada directamente ao público, quero dicir. Hai unha concepción do teatro en sí mesmo como que, se non é gratis eu non vou. E iso afecta os grupos que sí queren cobrar algo e os grupos profesionais. Ou iso é o meu punto de vista. Grazas. Mira, eu podo falarche da nosa... Estou completamente de acordo contigo. Podo falarche da experiencia nosa, no Morrazo, bueno, polo menos en Moaña e en Cangas, levamos cobrando desde sempre. O teatro cidade cobra sempre, vale? Cobrábase dependendo evidentemente, do nivel. Nós temos unha temporada de teatro en Cangas que se chama Cita Amor. Dura aproximadamente 2 meses. E durante eses 2 meses, cada xoves, hai un grupo de teatro afeccionado que se presenta. Van todos a taquilla, porque non hai un duro. ¿Vale? E entonces, por suposto, ningún dos grupos dice que non a taquilla, evidentemente. Pero a xente que vai xa sabe que vai ter que pagar. Claro está que en teatro aficionado nunca se suele pasar de 3 euros cando se fai o cobro dunha entrada. E a mellor un teatro escolar, porque algúns dos grupos de teatro que se presentan en Cita Amor son escolares. Pois ao mellor hasta poden cobrar 2 euros, non?
ten sentido. No caso, por exemplo, do teatro escolar, nós usamos moito o da venda das entradas anticipadas. Cada un dos do teatro leva 10, vende 3, ou 4, vamos, hai algún que vende 10. E entón, pois, eso asegura de antemán unha pequena taquilla. Logo, despois, para a xente que non cobraba, intentamos convencelos, e eu creo que os convencemos a casi todos, os que non cobraban de que cobrasen. E, afortunadamente, agora a xente se habituou. Desde a avoa que chegaba con 3 netos e dicía, pago eu só, non? E dicía así, ti, os 3 netos seus van a estar no seu colo ou van a ocupar asento? Aí non, os 2 grandes ocupan asento, pois non pagan tamén. Porque aquí todo o mundo que ocupa asento paga. E a xente, bueno, se queda fogo así un pouco de mala cara un día, pero logo despois xa se acostuma. Non creo que sexa un problema. Eu non sei como vai todo o teatro universitario, sei que hai sitios onde se cobra e sitios onde non. No noso caso están entre 2 e 5 euros, dependendo de se é compañía universitaria ou se son compañías, grupos invitados ou compañías profesionais, por exemplo, na mostra o que facemos. Pretendemos, é moi económico porque non facemos bonos. Entón, como son tantos días e tantas representacións, pois por iso facemos así. Pero consideramos que sí se debe cobrar algo. Os alumnos non pagan, eso sí, teñen un carnet e non pagan. Claro, e no noso caso tamén, por principio, os espectáculos teatrais cobran entrada, todos, pequena, tamén no caso de Inaro. E no caso do alumnado, evidentemente, con desconto do 50% en toda a programación teatral do padroado. Pero isto é un bello debate, non? Eu creo que máis, ao mellor, digo, pola información que eu teño, máis complicado no teatro amador porque creo que hai máis disparidade de criterios, se non me equivoco. Creo que na actividade profesional xa hai anos que temos bastante claro que hai que cobrar. Outra cosa é que logo veñan concellos que deciden non cobrar en contra dos criterios das compañías, até onde eu sei. E pola miña experiencia e da xente do medio coa que traballei. No teatro amador sí que hai máis conflito, porque a veces hai que explicarlle a xente que fai teatro amador o que ti razonabas, non? Que, a ver, se estamos nun sistema no que se paga o ben cultural, pois o teatro é un ben cultural e é o tanto feito por amadores e amadoras como feito por profesionais, non? Entón, se partimos, e no noso caso, da idea de o teatro é un ben cultural necesario, que sexa necesario, quer dizer que hai que facelo accesible, esa é a parte de obriga, non? Accesible, sí, pero tamén dignificado. Creo que debe haber unha vontade tamén de considerar que se ti entras, e ademais é que se nota na actitude do público, é terrible, deberíamos vivir nun mundo, eu creo que cada vez que decimos isto, mesmo no desde o punto de vista profesional, temos aí un cruce de cables, porque realmente nos gustaría vivir nun mundo no que non se cobrase por ir ao teatro, non? Pero a realidade é que o público se comporta de maneira diferente. E aínda máis no caso de actividade amadora. Falo de ver moito teatro amador. Cando non se cobra entrada, os comportamentos, as condutas do público son terribles. Terribles. Cando se cobra entrada, pois de repente xa, non sei, parece que co que pagas vai unha pastilliña que xa che fai considerar que... E eu non vos estou falando de que a xente non pode animar, intervir ou participar, que a min particularmente me encanta que o fagan. Non, falo destas cousas así desmesuradas, de entro, saio, estou, non estou... Bueno, pois tamén aí ao mellor as escolas tenemos que, ou temos a posibilidade de facer algo, de vos conductas. Nos no PKTA sí que se, de feito, no Magán se cobra desde... Vale, que no Magán cobramos en todas as actividades que tanto no Móvete como se lle dá opción aos programadores. O que nos encontramos en moitos concellos é que non poden, non teñen que ter unha normativa ou non sei que historia para cobrar... Unha normativa de taxas e prezos públicos. Claro, é que non a teñen e non lles dá gana de xestionala. Entón, pois non poden cobrar, non che permiten cobrar, e se vas, non che permiten cobrar. Aquí en Santiago, non, nos aquí en Santiago, nos centros cívicos, nos centros non exactamente non permiten,
Nos agora vimos de facer o Móvete en 3 centros, en Vite, Castiñeira e Santa Marta, non se poido cobrar os 3 euros de máis, non nos permitiron. No principal sí, e no Salón Teatro sí, pero nosotros non. Tamén é un pouco o que dicías, tío, enseñar na escola. Nos este ano tivemos unha experiencia no Concello de Pontareas cos colexios, cos pequerrechos, de que se programou unha semana de teatro, e os nenos tiñan que ir e levar o seu euro, pagar a entrada. Estaban encantados, mirábalos ali co euro na man, e logo o millor é que nós sí que tivemos un pequeno coloquio con eles, e charlamos, e andivemos, e dicía, no, yo mi paga la gasté, pero luego le pedí a mi hermana que ella ahorra máis e me prestó, ou tal, non? Ou outros, se chegara primeiro a un acordo tamén co profesorado de que, si sabedes, algúns rapaces que non teñan, que leven igual o seu euro, que logo dámosvolo, pero que os críos, o sea, que non houbera, porque, bueno, todos sabemos os problemas que está habendo, e todos iban co seu euro a coller a entrada e pagaron o seu euro. É unha maneira de empezar a... No noso caso, o teatro infantil, na programación de teatro infantil e juvenil, cóbrase a entrada, pero ademais, no caso dos máis peques e das máis peques, sí que se procura sempre facer esta pequena historia alrededor da entrada física, que leven a man o seu billete. Porque é unha maneira tamén de ter, bueno, aquí, porque non hai posibilidade de ter a entradiña, non? E que comprendan o que iso significa e o dereito que teñen a partir de ter esa entrada e o seu asento e un pouco todo este ritual que logo de grandes disfrutamos tanto, non? Cando podemos ver teatro. Tamén entendo que iso é formación de público, xa sei que son un pouco pedante, disculpademe. Pero eu creo que tamén, eu como espectadora, e isto é unha cousiña moi persoal, que antes falábamos das procedencias mutuas, non? Eu son de Manuel Lourenzo, pero son de Manuel Lourenzo de nena xa do cole. Manuel Lourenzo no meu cole, que era un cole de bairro, tiña un grupo de teatro infantil que se chamaba Os Cans Ceibes. Luisa Merelas formou parte, por exemplo, dos Cans Ceibes. Ben, pois eu recordo, eu tiña 5 anos cando vin actuar a Luisa Merelas e eu quedei ali atrofiada xa, non? Isto é, tal cual. Eu levaba unha peseta, que valía unha peseta, no cole, pero nos cobraba por ver teatro no cole. E eu le pasei unha semana que a peseta así agarrada na man, que tiña así a sensación aquela de chegar ali e darlle a peseta a Manolo, para ver actuar un grupo de teatro infantil do meu cole. Bueno, pois eu sí creo que iso ten aquí dentro supón algo, non? A respecto de darlle valor ao que vexo e de... Bueno, nin que dicir ten que o que vi me pareceu grandioso, claro. Como non? Sí que é importante tamén educarse nos rituais, educarse neses hábitos que adornamos e que cultivamos e que forman parte da mítica persoal e da mítica das culturas, non? Creo que sí. Sí, falando do tema do valor do uso e do valor de cambio, finalmente, non en terminoloxía marxista, que é o que estamos a falar, non? Hai un proceso pedagóxico moi interesante, é dicir, hai 2 anos, cando o tema do IVA cultural empezou a sangrar, efectivamente houve compañías maiormente de Cataluña que empezaron a plantexarse proxectos imaginativos para intentar eludir estas formas de usura, non? E hai unha forma que extraordinariamente pedagóxica e moi eficaz para burlar, que é o que se chama billeteira inversa, porque ten unha clarísima vontade pedagóxica. Nós, de feito, no Salón Teatro, con un taller con Diego Anido, que era un taller en proceso de ensayos que finalmente rematou estreando no Festival de Carballo. Entón, pois tamén tiñamos ese debate. Vamos a cobrar por un ensayo, non? Entón, finalmente, tamén puxemos en marcha o da billeteira inversa, de tal maneira que a xente entrou gratis, había un aviso previo no que se decía logo da función vostede valorará o espectáculo e poñerá o diñeiro que considere que pagou a pena a súa
a súa consideración. Temos que decir que, efectivamente, houve máis recaudación de billeteira que se efectivamente cobráramos os 3 euros ou os 4 euros que estaba previamente no debate. Entón, iso eu creo que tamén é un xeito de tratar ao público de adulto, é dicir, e en liberdade, e introduce mecanismos pedagóxicos tamén interesantes, non? Porque non estás establecido, e burlas o IVA tamén, claro, naturalmente. Son xeitos que efectivamente merecen a pena, sobre todo neste tipo de debates do que falaba Flor, que é certo que se produce no teatro amador, pois son xeitos, non? Co que eu recordo que cando empezaba no teatro tamén facíamos isto, non chamábamos billeteira inversa, nin campaña do peso, parecíase máis a campaña do peso. Eu recordo no Carballiño, cando levábamos unha das primeiras funcións que puxeran ao grupo de teatro que eu daquela dirixía, que era o grupo de teatro auriense, levábamos en xira unha cousa que se chamaba Unha vez foi o Trebón, de Manuel María. Entón, pois, era unha obra revolucionaria, como correspondía aos tempos, non? Entón, facíamos un descanso non porque a obra necesitara, senón facíamos un descanso para os actores, no descanso, baixábamos o público, pasábamos a gorra, verdad? E recadábamos, é dicir, era o que se facía, é dicir, que tamén era unha billeteira inversa. Nós, por si acaso, facíamoslo no medio, e non ao final, antes de que se marchara. Recordo no Carballiño que había un rapaz, un neniño de 5 ou 6 anos, e entón había un compañero que infelizmente morreu de accidente, José Luis Caseiro, un actor da compañía auriense, que era así moi arroutado e tal. E entón, pois, o rapaz só tiña 2 rás. Tiña 6 euros, entón sacou meteu a man no peto, de verdade, o neno, non? E entón deulle os 2 rás, e o Caseiro, pobre, casi se bota a chorar, revolucionario que era. Entón, ali, nós tiñamos o lema da Revolución Irmandiña, que a seguir tiñamos que decir que era Deus frates que Galiciai, non? E o carajo do Caseiro, emocionado que estaba, levantou o puño e dixo: viva Galicia ceibe socialista, non? Tivemos a sorte de que a Guardia Civil acababa de marchar, non? Bueno, pois isto é un xeito de billeteira inversa, non? Tamén. Eu quería afondar un pouco no que dixo Flor, porque eu creo que temos tamén que modificar a linguaxe e mudar as palabras. Eu estou completamente de acordo ca dignificación e a formación dos públicos na valoración, e todo o mundo da cultura e o teatro, por ende, é moi importante na vida das persoas, polo tanto é un investimento. Eu xa estou farta de que todo o mundo da cultura se subvenciona e todos os outros mundos se invisten. E, bueno, pois tamén como xestora no momento en que me tocou, eu creo que o diñeiro público é finito, todo é investimento e o que hai é que elexir, a veces te podes equivocar, lóxicamente, pero hai que elexir de xeito comunitario e cooperativo. E iso temos que dicilo porque é verdade que agora a enxurrada do contrario de tal nivel que sempre en todo o mundo da cultura, que ademais é colectivo e cooperativo, bueno, porque logo vou a poñer un exemplo que está ocurrindo en Santiago que a mí me parece unha aberración e nadie abre boca. Pois é verdade que temos tal dinámica en contra de todo eso, de pensar que a cultura está subvencionada, é para unha élite, son uns vagos e maleantes, son cousas de mulleres, porque todos os espacios culturales maioritariamente están cheos de mulleres, os homens están noutros sitios. Vos ides a concertos, a exposicións, obras, excepto cando son de marketing, é dicir, hai que ir para aparentar. Maioritariamente son mulleres as que están neses espazos, non? Entón, eu creo que hai que subvertir tamén o idioma e dicir a verdade, é un investimento para vivir. E a configuración de públicos é importante e eu creo que en épocas, en períodos económicos desastrosos se fixo. Na Ponte Pedriña íbamos a ver os titiriteros con unha banqueta e nos costaba 2 reais. E eu escoitei ali por primeira vez Lela. E no principal vin por primeira vez La barca sin pescador, interpretada por Ditea, e na segundo piso do casino tamén por Ditea. Pagábamos 1 peso, é que xa teño moita edad. Por eso, pagábamos 1 peso, 5 pesetas. Era o que se pagaba. E a salida, aquilo era importantísimo. Era importantísimo porque era unha actividade que naquela sequía e naquel ermo nos formaba como persoas, non? Do silencio, do oscurantismo e todo o que había. Entón, eu creo que agora hai que recuperar todo ese peso e eu penso que sí, que é un investimento cultural. Outra cousa é que os públicos que teñen que pagar
efectivamente teñen dereito a opinar e decidan. E hai públicos formados e pouco formados. Eu vos quería preguntar por que en Santiago hai este desnivel tan grande en cando veñen compañías teatrales de fora que a entrada costa o doble están cheas, máis aló do papanatismo, do esnovismo e do idioma, as tres cousas, xa sei que son as tres. E, sin embargo, agás, ou algunhas veces, que si non, a verdade é que hai que mercar a entrada con tempo, digo porque aquí temos oportunidade de ver teatro. Bueno, polo menos eu creo que sí, non? O mesmo co teatro en galego. Xa o sei, non vos teño que explicar a vos, o sei de sobra, o tema do idioma, o papanatismo, quen trabaja, porque al día siguiente comentan, trabajó, fuimos a ver la obra de tal, non sei que obra é, pero sabían que era obra de tal, non? Entonces, evidentemente, isto está a ocurrir e os públicos teñen que estar formados. Pero se non hai investimento, como se forman os públicos? Non che vamos a contestar, porque estamos de acordo. A pregunta xa se formulou, ademais. Pero, sin embargo, eu podía dicir que a formación de públicos está cambiando. Eu teño ese presentimento. A xente que antigamente, ou que antes estaba en teatro, acababa sendo público fiel ao teatro máis que os novos. Non sei por qué, nin cal é a causa de todo isto. Pero estou notando, por exemplo, alumnos da ESAD que non os vexo tanto no teatro como debería velos. Están ensaiando na escola. Non, os sábados non. Os sábados non. E estou notando alumnos meus ou xente que pasou comigo no teatro últimamente que non a vexo tanto no teatro como vía os vellos alumnos. E non sei se isto ocorre ou non. Perdón, por que ocorre ou non, pero sei que ocorre. Entón, a pesar de que estou de acordo con todo o que dixeches, hai cosas diferentes por lugares, non? Isto que falas, por exemplo, de Santiago é moito máis terrible en Vigo, pero sin comparación. Sin comparación. Se en Santiago é terrible que a xente vaya por fanatismo a ver algo que é de Madrid, en Vigo é unha cousa alarmante. E o feito de que haxa, aquí hai xente que o pode dicir mellor que a mí, público de obras de teatro en Vigo que ten, o sea, funcións de teatro en Vigo que ten menos xente que en Moaña, eu sei non. E entón me parece algo terrible para o teatro en galego e galego. E por que se dá isto? Pois a verdade é que é fácil de adivinar, non? De adivinar, dada a presión que os medios e, digamos, o sistema exerce sobre o cidadano, vamos, sobre as persoas. É curioso porque en Galicia, a pesar de que se deu o fenómeno a nivel profesional, o feito de que actores coñecidos que traballaban na televisión tiren máis do caro, é certo que se deu, pero non é comparable, por exemplo, que se produciu en Cataluña. Que os teatros de Cataluña, cando hai un actor que traballa en televisión e está na obra de teatro, se enchen. Curiosamente. Non sei por que aquí non se dá tanto. Tal vez porque o Star System galego é menos visible que o Star System catalán. Non o sei. Claro, falamos das experiencias de cada sitio, non? Eu teño unha referencia, son coruñesa, teño unha referencia na Coruña pasa outro tanto, é así, en Narón non. Pero en Narón non, pero tamén é verdade que en Narón non se fala nin de subvencións nin de axudas ao teatro nin á cultura. Fálase de investimento. E entón hai por lo menos unha vocación, igual que falábamos tamén pola mañán, no teatro amador tamén ha de haber vocación de rigor escénico. Como non? Claro que sí. Logo conseguilo ou non xa veremos, como no profesional ás veces, pero vocación ten que haber. Pois isto é igual, vocación de investimento, compromiso político. Eu falábamos antes de acción teatral municipal, claro. Se decimos contra o sexismo, acción feminista, contra a incultura, acción teatral, por exemplo. Pero acción. Porque senón, é dicir, acción exixida por nós as institucións.
Porque eu, sinceramente, sigo pensando, e volvo co tema das palabras, e de como sigo pensando que aí por debaixo temos aínda unha pequena dose de colonización que nos está facendo considerar que é unha dádiva, que é unha... O que, por la mañán decíades, falabades nestes termos, pedimos, dannos. E tanto facías Cichero como facía Artur. E entón, pedir que? Exixir a un concello que garanta o dereito da cidadanía ao seu teatro. Exixir. Non dar por bon que non haxa teatro. Fixadevos que aplaudimos cando un concello decide facer 3 meses de teatro os sábados. Aplaudimos porque é unha posibilidade de exhibirnos, de levar o teatro ali. Isto é completamente anormal. Que eu teña que pensar que para ver teatro en temporada teatral unha fin de semana me teño que desplazar, e xa non vos estou falando de desplazarse a unha cabeceira de comarca. Non, a mí que a xente de Bergondo vaya a Betanzos me parece bastante normal, non pode haber programación teatral en todos os concellos. A mí o que non me parece tan normal é que non haxa buses con comodidade para ir aos teatros, non? Pero todo isto seguimos sin consideralo. Falábamos pola mañán das diputacións, como subvencionan, decías, as diputacións, aos grupos amadores e as compañías de teatro e non sei que, pero non falamos de que as diputacións teñen unha responsabilidade no viario comarcal en cada seu ámbito xeográfico e de que teñen tamén unha responsabilidade nas comunicacións. Xa non vos digo a Xunta, non? Iso, a cultura é accesible ou non é? O teatro é accesible ou non é? A normalización dos nosos dereitos se produce ou non se produce? E temos, creo, que unha convivencia xenerosa demais coa normalidade. Xa sei que é propio do que somos, pero creo que hai que, a mellor, intentar falar con máis extrañamento da normalidade. Perdón. Sí, por favor. Sí, por favor. Sí, por favor. Ten Xulio Lago e vamos rematarse contigo porque temos que se acaben os palcos vacíos das entradas dos concelleiros e as concelleiras, por favor. O que pasa é que a casuística dos públicos para o teatro en Galicia é dunha complexidade inmensa. Pedro acaba de citar Cataluña, non podemos comparar, non é posible. É dicir, mentres en Vigo un espectáculo estea un día en cartel o que teña a virtude de ser contratado, pois nada vai cambiar. Os alumnos da Escola de Arte Dramático teñen clase e os profesores tamén. Entonces estarán un día en Vigo, marchará, e iso non existe para a cidade. Existirá para os 200 adictos ou informados, con sorte, polas vías que sean, porque os medios tampouco informan. Na Coruña sucede igual, en Compostela sucede igual, en Ferrol sucede peor. É dicir, estamos no uso do teatro, nun uso absolutamente perverso, anecdótico, que non engancha na cidadanía, porque a dinámica de uso social é a dinámica é de teatro amador de hai 40 anos, non cambiamos nada. Entón, é imposible. Santiago de Compostela, ou a Coruña, ou Ferrol, ou Vigo, os responsables da política cultural, os responsables dos concellos, a cidadanía no poder non asoma polos teatros para nada. Asoma cando hai un fenómeno externo, igual que hai 50 anos, seguimos igual. Entonces, cambiar, primeiro, a imaxe social que temos o teatro deste país está chea de obstáculos. O primeiro é ese. O segundo, a xestión de moitas programacións é unha xestión tamén voluntarista, no mellor dos casos, cúbrense datas, sigue existindo aquelo de vos xa estivestes o ano pasado, sigue existindo aquelo, pero é drama,
sigue existindo aquelo, é moi caro, porque ademais estamos nese momento. Entonces, eu creo que é un momento no que pretender, como diste, Flor, demandar da clase política, exixir tal, bueno, é como dar contra as paredes. Non hai un marco no que a exixencia desde o sector do teatro, e agora falamos do sector do teatro, teña un interlocutor. Non hai. Despois, a propia profesión, e agora falo da profesión, non dos amadores do teatro, nos que me incluyo, a profesión está en el sálvese quien pueda. Se os alumnos da Escola de Arte Dramático non van ao teatro porque están en clase, os profesionais do teatro non van ao teatro porque, pues, non sei por qué, non van. Entonces, pretender que a ciudadanía vaya ao teatro, tal. Eu creo que hai demasiado mal teatro en este país, e o malo é que ese demasiado mal teatro está en demasiados escenarios, por un lado. Non hai vías para que a ciudadanía, se vai agora, por exemplo, se me plantexo ir a Barcelona a semana que ven e quero ir ao teatro, teño vías para saber que hai nas carteleras, que se non se ten os espectáculos que hai, que reparto, que crítica. Teño información, igual que a podo ter aquí do cine, pero do teatro, que aquí hai, ningún ciudadano ten información, non sabe nin quen son os autores, nin quen son os actores, nin quen os directores, nin se é drama, comedia, nin se é bo ou malo, non sabe nada. Entonces, ir ao teatro é unha aventura incerta, desinformada, rutinaria en xeneral, que, claro, cada vez a posibilidade de sair defraudado é maior e, bueno, que rollo. E, para colmo, estamos na tesitura de que o que era hai 30 anos unha loita por un teatro para este país, eso cada vez máis está deixando de serlo. É dicir, está deixando de ser o teatro para miña satisfacción, eu actor ou director ou o que sexa, para a miña supervivencia e para na procura do éxito, igual que sucede ca televisión. O mercado do Estado está sendo cada vez máis claramente un obxectivo, non unha alternativa, non un complemento, non unha acción normal, sino unha meta. Co cual, a pelexa para a demanda neste país de transformar a realidade, sea nos medios de comunicación, sea nas institucións, cada vez máis está bien. Xa me estou soltando un rollo impresionante. Punto, moi complicado. Podo comer? Sí, pero é unha pregunta, Xulio, porque o que faz é diagnose e descripción, non? E eu concordo, é certo todo o canto dis. E a pregunta é, que compre que faga o teatro amador? Neste contexto, que é bon que o teatro amador, digo, por pensar en utilidades, que se pode facer desde a actividade amadora para modificar iso? E que poden facer as escolas? Calquera. Porque eu creo que aí é onde temos algunha posibilidade, e xa non digo máis, pero eu creo que a gran esperanza da transformación está posiblemente antes no teatro amador, hoxe por hoxe, que na actividade profesional. Como articulamos o cambio? Porque digo eu que non asumiremos a desaparición. Bueno, vale, pois de paso que vamos a poñer difícil. O teatro son cascudas que sobreviven a calquera cousa. Somos cascudos. Sí. No, a ver, é dicir, a pregunta está ben formulada, é dicir, aquilo de Vargas Llosa, Zabalita, cando se jodió el Perú, non? Vadesme permitir, porque estades aquí as protagonistas dun momento irrepetible, fermosísimo, ano 1995, Teatro Colón da Coruña, colas inmensas para ver a Fiestra Valdeira. Pero inmensas, doblaban varias veces a cousa, non? E tanto foi así que os da empresa Fraga,
pagábamos o aluguer do Colón. Negocian conmigo contra Richard Gere. Tiñan a seguir a programación dun estrea de Richard Gere. Eu non daba creto, de verdade. É dicir, estaban dispostos a darlle a patada ao distribuidor americano para seguir mantendo a Fiestra Valdeira, dirixida por Xulio Lago, na que ti estabas de axudante de dirección, o auxiliar, ben. E de recordo un momento fermosísimo teu ali nun palco dándolle unha aperta a María, dicíndolle, estamos salvadas, María, estamos salvados, este país está salvado. Era polas colas. Que fermoso. Era polas colas. Que fermoso, como unha enorme aquel conmoción. momento, Claro. que fermoso aquel momento no que a Fiestra Valdeira, verdad, era capaz. ¿Cuándo se jodió el Perú? Perdón, Guedo, que eu non creo que Xulio ni María están aquí para decirlo e me parece que ti tampouco chegamos nunca a comprender por qué. Aquel día pasou aquilo. Pasou varios días, Sí, pero aquel en concreto que foi cando nos sorprendeu máis. Era realmente asombroso, non? Hubo unha xestión importante de Manolo para que eso fuera así. No, é que pero eu esa xestión intento seguir facéndoa sempre, non me sai, o sea, de verdade, no, as cousas se transformaron radicalmente, eu non sei que coño pasa, de verdade, bueno, sí que o sei, es la banalidad del mal. Xa, pero claro, pero isto é o que lle pregunto a Xulio, vale? E que? Sí, tamén a ti. No, pero quen fixo a descripción do panorama desastroso neste momento foche ti. A miña orixe feliz foi de teatro aficionado en español e acabará por ser de teatro aficionado en galego. O ano que ven a compañía que comparto con María Barcala cumpre 30 anos. Teatro do Atlántico o ano que ven fai 30 anos. Tiña que terse cerrado este ano esa compañía porque a dinámica de uso dos produtos, a dinámica de uso que teñen os produtos que estamos creando non xustifica a existencia dunha actividade profesional. A ter que ensayar 200 veces no ano un espectáculo porque entre función e función pasan 3 meses non xustifica a existencia dunha estrutura profesional. Entonces, este ano debería cerrarse a compañía, a empresa. Vai pechar a semana que ven con 24 funcións un espectáculo maravilloso que se chama A Charga Inútil, con 24 funcións. Dice, esto é unha tontería. Pero claro, como o ano que ven facemos 30 anos, dixemos, non vamos a cerrar no 29, vamos a agardar no 30, e no 30 faremos unha nova produción maravillosa, probablemente a última. E eu xa teño apalabrado aí con un dos grandes actores deste país, maior que a min, para facer unha compañía de teatro aficionado. E, punto, dice, que hai que facer? Levo anos con outros moitos compañeiros intentando que un teatro para este país sexa certo, é posible. E nunca o vin máis imposible que neste momento. Cando se alimenta o teatro xuvenil por riba de todo e cando o exterior é a meta principal dos profesionais. Eu fixen moitas xiras polo Estado. Fixen teatro en español, hai moitos anos, pero despois fixen versión española de algúns produtos, noutros tempos, noutra compañía. Afortunadamente, hai moitísimos anos, 30, vai haber, que deixei esa dinámica porque era absolutamente disparatada. Había que facela para supervivir. E se ese é o camiño que queda para o teatro no país, xa son maior, non? Eso xa o fixe. Digo, que quero... Entón, volvemos ao dos públicos. Non se pode, neste país, ao parecer, facer de verdade compañías residentes. Compañías residentes nas 4 cidades. Por que falamos de Barcelona? Barcelona, ademais de ter un teatro nacional, ten
é unha gran capital, cousa que nós non temos. Claro, e entonces é un elemento fundamental para asentar unha profesión, para asentar uns públicos. Isto aquí, de momento, é imposible. A posibilidade de crear unha compañía residente na Coruña, residente na medida en que sea unha compañía que manteña as súas producións ao marxen de facer como os colegas de Rianxo, que esta mañán nos deixaron abrallados con toda a actividade que tiñan para toda aquela vila, ao marxen unha compañía residente na Coruña, suponte, ao marxen de provocar unha actividade teatral múltiple para moitos tipos de públicos, etcétera, provocar unha actividade principal de manter a produción principal un mes en cartel para que os espectadores, o número de espectadores adictos ao teatro poda ir medrando. E eso na Coruña, e en Santiago, e en Vigo, e en Ourense. Mentras non sexa posible iso, seguimos no voluntarismo. Afortunadamente, amamos o teatro, ninguén nos obliga e non sufrimos por facer teatro, e imos seguir facendo. Pero de cara a esa outra realidade de conseguir que sexa parte certa da vida ciudadana, eso está igual que estaba casi, bueno, igual non, avanzamos moito, eso é verdad. Pero, dicía, Dios mío, a estas alturas ten que pedir permiso para ir a actuar a Vigo. Dice, a miña compañía dice, pero que te crees, tal? Sí, eu creo que o traballo que leva feito esta e outras compañías debería justificar naturalmente hasta que fagas espectáculos estúpidos que poidas ter presencia as túas producións sistemáticas, por exemplo, nos escenarios de Vigo. Pois non. Ahora xa chegamos a que para usar el García Barbón, que se chama así, dejémonos de rollos, tes que pagar. Pero bueno, eso pasaba no principio do Centro Dramático que a empresa Fraga. Había que alquilar os teatros. E ahora hai que volver a alquilar os teatros a la banca. E digo, ¿esto qué es? Que se reivindicaron por noso dinero, que sacamos con miles de... Naturalmente. Bueno, pois ahora, se queremos ir a actuar, non só non cobramos, sino que temos que pagar, arrendar o teatro. Pero isto é de broma. O teatro amador, que ten outras moitas dificultades e obstáculos, non ten que lidar con estas miserias. Ti pensas que non? Pois eu creo que sí. Eu creo que sí, e eu creo que lle está faltando. Bueno, creo que lle está faltando temos iso, teatro amador. Sinto moito ter que cortar o... Terás cara. Quedou grabado, sí. Bueno, sinto ter que cortar o debate, pero xa imos con media hora de retraso e bueno, creo que están claras as posturas. A min agora me toca facer unhas conclusións nas que espero ser máis optimista que Xulio, que sempre me toca este labor, tamén ser un pouco máis optimista que Xulio. Cousa que creo que teño a sorte de que non é tan difícil. Eu ainda quero creer que se pode ser máis optimista do que é Xulio agora mesmo. No fondo tamén ten un pouco de pose, porque se non fora un optimista xa cerraría a compañía este ano, e no fondo ainda quere creer que Teatro Atlántico ten que facer 30 e probablemente 35 e probablemente 40. Como compañía profesional, evidentemente. Chamo aquí a que me acompañe Maximino e máis Euloxio como coordinador desta actividade e Maximino como xefe da sección de Música e Artes Escénicas. Están discutindo entre eles porque ningún dos dous quere vir. Se as conclusións as vou facer eu, non vos preocupedes.
non son actor, pero sigo o guión. Estaba previsto no guión que eu falara ás 10 da mañá, cosa que fixen con moito gusto, pero non que volver a falar Pero agora. sabes que a improvisación é moi propia do teatro. Non da música que tedes a partitura aí diante. Bueno, se vos contara da música... Ben, entón, cómpreme a min como coordinadora desta actividade facer unhas conclusións, porque entendemos na sección que estas actividades teñen que servir para algo e deben promover pensamento, deben promover cultura en sentido amplo e, sobre todo, coñecemento. Esta casa está para iso e esta casa é pública tamén para iso e, polo tanto, pois, ese é o motivo polo que lle solicitamos as participantes e os participantes que nos proporcionasen un pequeno texto escrito coa súa intervención, porque se vai colgar da página web para que todo o mundo poida acceder ás reflexións que tiveron lugar aquí. E as conclusións, aparte de ter, digamos, un sentido compilatorio, tamén teñen o sentido de resumir de algún xeito cal é o sentir deste sector, xa non só do sector do teatro amador en xeral, sino do sector teatral galego, arredor desta cuestión, pois con vistas a que a sección poida organizar no futuro máis xornadas de reflexión e debate sobre temas que entendemos que non deben ser os que nos interesen aos membros da sección, sino os que lle interesen, evidentemente, á sociedade e aos sectores implicados. A min gustaríame comezar pois con unha constatación e, ademais, que acaba de decir tristemente agora Xulio Lago, pero que creo que se lle pode dar todo o sentido positivo que efectivamente ten e tivo, e é que o teatro galego naceu e lle debe todo a súa feitura como teatro amador nos seus primeiros momentos, sempre, xa a fins do século XIX, despois, cando houbo aquelas primeiras tentativas de convertelo en profesional, e xa definitivamente cando Rivadavia realmente obrigou a que o teatro se convertese profesional, porque realmente as circunstancias, o tecido, esas que non se dan agora, naquel momento si se deron para que unhas cantas persoas que verdadeiramente amaban o teatro, e de aí que Eulogio máis eu quisésemos recuperar esa palabra amador, non, para denominar esta xornada, pois decidisen converter esa paixón que o é para todas e todos nun modus vivendi, non? Vivir diso que amaban é probablemente a única diferenza que existe entre aqueles que fan teatro como afeccionados e aqueles que fan teatro de forma profesional. O rigor, a vontade artística e o desexo de realización persoal, cultural e creativa son probablemente exactamente os mesmos. A diferenza, querer vivir ou poder, mellor dito, vivir diso e incluso a capacidade que outras actividades da vida lle permiten a esa actividade. A partir de aí, creo que se chegou a unha conclusión bastante evidente a partir das intervencións que se fixeron nesta xornada, que a experiencia do teatro amador é diversa, tremendamente complexa e moi heteroxénea. E iso é o que leva precisamente a que haxa, pois, evidentemente, uns intereses un tanto distintos, unha relación probablemente distinta tanto cos públicos como coas administracións, como coa cidadanía en xeral, e, desde logo, uns obxectivos moitas veces un tanto distintos. É evidente que non é o mesmo obxectivo o que pode ter a actividade teatral amateur nun centro de secundaria que a actividade teatral amateur por parte dunha traballadora social que quere axudar de algún xeito a mulleres maltratadas, non? Aínda así, cremos que hai unha serie de obxectivos comuns que foi os que intentamos salientar nesta xornada. Nos puxemos un pouco de acordo durante a comida entre todos para ver cales eran eses obxectivos que unifican esa actividade diversa do teatro amador e, ao mesmo tempo, engado eu algúns que non son engadidos, evidentemente son cousas que xa comentáramos, que se comentaron aquí pola tarde. En primeiro lugar, entendemos que o teatro amador ten unha enorme importancia como axente socializador, ademais en sentido amplo,
e ademais como a xente de normalización cultural, especialmente nun espazo como o galego, que tan necesitado está de elementos normalizadores, pois porque somos unha sociedade en conflito e, por desgraza, os nosos conflitos xa van moito alén do lingüístico. Pero, evidentemente, creemos, e aí é onde o teatro amador é evidente que se define como teatro galego en xeral, é un teatro que non debería renunciar, nin ter que renunciar, nin querer renunciar á promoción da lingua galega, porque, dicía moi ben Flor, o teatro é a única actividade profesional, e o teatro amador se vincula con iso, evidentemente, en Galicia, que logrou ser un verdadeiro espacio de normalización. Non deberíamos renunciar a iso tan facilmente, non? E ás veces por puro papanatismo, como dicíamos agora. Entendese tamén que o teatro amador ten un obxectivo fundamental, que é a necesidade de retroalimentarse tamén co ámbito profesional e viceversa. Dicir, non deberían ser compartimentos estancos nin para os creadores, nin para os xestores, nin evidentemente para os públicos. E aí está outro dos elementos esenciais, os obxectivos fundamentais do teatro amador, do que se falou, creo eu, no que se centrou fundamentalmente esta sesión de tarde, que é a necesidade ou a utilidade que o teatro amador ten para formar públicos, para fomentar públicos e para conseguir iso que todos desexamos e todos sabemos que necesitamos, pero ninguén foi capaz aínda de lograr, no que probablemente teñan moitas responsabilidades institucións públicas, que é a formación dun público que máis alá de axudar a produción sexa capaz de soster o seu propio teatro sen necesidade de que non sosteña sexan as institucións. Iso aínda non se logrou en Galicia e a min, e isto é unha opinión persoal que aporto eu ao debate de antes, eu creo que o mellor ese o cometido do teatro amador, lograr xustamente xenerar eses públicos que non só sexan capaces de soster o teatro galego, sino de que queiran soster o teatro galego e non o fagan enormemente dependente das circunstancias e incluso ás veces da ignorancia das persoas que xestionan a cultura, que ás veces non ven máis alá dos 4 anos que lles toca gobernar. Eu creo que ás veces temos unha permanente sensación de comezo e incluso de sensación de volta atrás, de involución, pero quero pensar que o teatro amador e o teatro galego en xeral pois pasa por fases e iso forma parte tamén probablemente da súa normalidade, que unhas veces son mellores que outras, pero deberíamos entendelas ou ser capaces de querer entendelas como fases. E se estamos todos aí, imagino que non deixaremos que as fases nos afundan no precipicio, sino que sexamos capaces de remontar, non? Como, e sempre o logramos. Non sei se remontamos como nun avión ou agatuñamos polo precipicio como as cascudas, pero probablemente sexa como sexa, deberíamos logralo. E entendo eu que a xente máis nova, que está sendo formada precisamente como canteira no teatro amador, tanto como públicos como artífices do teatro, teñen esa, xa non digo esa responsabilidade, pero esa lógica xeracional de recuperar todo isto. O teatro amador, se decía antes na comida, salva vidas. O teatro amador en Galicia salvou vidas de persoas que probablemente sen esa vinculación co teatro xamais se dedicarían ao teatro, xamais se dedicarían a esa profesión, a ese oficio satisfactorio, maravilloso que é a arte en xeral, xa non digo só o teatro, calquera arte, e iso os liberou ao mellor de ter unha vida insatisfactoria por outra vida ou unha vida desgrazada por outra vía. E o teatro amador é ese primeiro mecanismo teatral que é capaz de salvar vidas. Logo, hai profesións, hai xente que se chegou a facer rica co teatro, cousa extraña, eso xa é salvar unha vida a lo bestia. Pero esa fórmula mínima de salvar unha vida de algo insatisfactorio, eu creo que é o cometido fundamental do teatro amador e eu creo que iso sí que o está cumplindo con creces o teatro amador galego. O Consello da Cultura Galega, evidentemente, coa organización dunha actividade como esta e todas as actividades sobre teatro que fai, e artes escénicas en xeral, pois desexa que o teatro amador e o teatro galego por moitos anos siga salvando as vidas dos galegos. E pola miña banda nada máis, e no de redactar con un pouco de rigorosidade académica e orde, non regras, e quedará tamén engadido as vosas intervencións para que sexa consultável na página web do Consello. E sen máis alledo a palabra a Massimino Zumalabe para que clausure esta... No, para que improvise unha clausura.
Bueno, o primeiro que teño que decir é que como coordinador da sección creo que entenden que podo estar moi contento da equipa que me acompaña, de Inma, de Eulosio, de Xosé Barato, de Manuel Vieites, que hoxe disculpouse non pudo estar aquí como estaba previsto nun principio dos primeiros borradores. Eu, por darlle forma cíclica, volvo a algunha das ideas que comentei pola mañán. Nunca asocio o mundo amateur con falta de rigor nin con falta de beleza, nin tampouco asocio o mundo profesional sempre con garantía de calidade do que se está facendo. E máis, ás veces no mundo profesional teño a sensación de que se perde esta paixón, este amor, este vivir e sentir cada unha das verbas, se fóramos músicos das notas, dos intervalos que facemos. Estiven casi todo o día aquí escoitando, con algunha salida que tiven que facer, non puiden estar con vos na comida por outras ocupacións, pero teño que decir que aprendí moito. Tamén lograchedes suscitarme moitas dúbidas. Non vou decir cousas aquí porque empezaríamos outro debate, pero, por exemplo, non teño claro se é labor dos concellos algunhas das cousas que escoitei que se lle piden ou se é de algún organismo de un nivel máis amplo, non? E creo, he comentado en voz baixa, lémbrome unha vez participando con Víctor Pablo Pérez, o director que foi moito tempo titular da Orquesta Sinfónica de Galicia, que ten sede en Coruña, nunha xornada sobre música contemporánea e queixándose un pouco da pouca resposta que lles parecía aos compositores que teñan o público. Víctor Pablo decíame: e non crees que nós, ás veces, os músicos, os compositores, tamén podemos ter a culpa de algo? É dicir, ás veces tamén temos que facer examen de conciencia e ver si só é o sistema de desinterese ou si tamén hai algo en nós que pode mellorar. O que vos decía pola mañán, de estudos do Consello xurdiu o esquema do que é actualmente a Escola Superior de Arte Dramático con sede en Vigo. Fíxose tamén o estudio sobre a situación e perspectivas do teatro en Galicia. Aí tamén se tocaba de perfil o mundo do teatro amador. Bueno, que temos claro, e a min deixoume moi claro Ramón Villares, que o teatro é unha parte importantísima da nosa cultura e da nosa vida. Tendes a responsabilidade de facer pensar a xente, de provocar a xente que vos escoita, que vos ve. Esa mala conciencia que se pode crear moitas veces no público ou esa exigencia de reflexión, eu creo que é o primeiro paso para mellorar e para cambiar un país. O sea que, como se di en latín, ad multos annos, é dicir, por moito tempo, noraboa a todos e ánimo, é dicir, non tiredes a toalla. Moitas gracias.